Hoxe vamos a ver como é un día na ruta, non? Pa que vexades un pouco o que é o que fago e o que tal. O primeiro, pois, atender a chamada da Pachamama. Bueno, xa feito a primeira tarea, que eu utilizo auga e así non ando co papel nin é todo máis fácil, non anda quedando papel. De feito, decir que encontrei xente que hasta leva unha pala. Estos son moi eco-friendly, e collen, e fan un buratiño e todo. Nada, vamos ca segunda, que é a recollida de todo o tinglao da tenda, saco de dormir, esterilla, que, bueno, pues isto é unha ruta diaria que é o que máis pereza me dá en todo o día. E desayunar, bueno, estamos no terceiro xa. Xa recollín a tenda e agora vamos a almorzar. E que temos para almorzar hoxe? Pois bueno, podía ser peor. Isto que me regalaron, que é pan con unha especie de, non sei, como de crema, unhos bolos, 2 plátanos. Xa está. E teño aquí mantequilla de cacahuete. Unhas galletas. E teño aquí unha cousa que é un rollo leite, é como leite en polvo, pero leva como té. Bueno, non está mal. Mezclo ca auga, porque senón cargar con leite está un pouco cristo. E ese vai ser o meu desayuno. Dous plátanos, bueno. Farei aquí un combinado. E outro paso importante é botarme crema. Aunque pensendes que non me boto crema porque estou super moreno, botome crema todos os días. Todos os días. E a protección máis alta, 50. Pero o sol é criminal. Nestes casos, quizás é mellor taparse as pernas, como facía eu en Irán. Tapas as pernas, tapas os brazos e non tens que andar con crema. E sinceramente non tes tanto calor, pero eu que sei, hoxe vou así, hoxe vou en cortos, pero a veces se non me apetece botar crema ou porque a crema ao final tens que duchar pola noite, porque senón enzoufas todo o saco de dormir. Entón, para non enzoufar as cousas, pois vas con pantalóns largos
e xa está, non tens que botar crema. Pero bueno, hoxe vou botar crema. Depende do día, a veces vou con... Bueno, pois xa temos todo preparado, a bicicleta montada, todo empaquetado. Non importante, non se pode deixar ningún plástico, nin basura, é dicir, eu deixo os sitios como os atopei, limpios. E nada, pois arrancamos para un día máis, vamos a ver o que me depara o día. Isto é moi típico en Galicia, pero con vacas, non con dromedarios, é que non sei se son dromedarios, tú. Chivas. O das jorobas é impresionante, parece como grasa. Bueno, realmente son as reservas deles, que acumulan aí. Pero así visto parece grasa, gustaríame tocar. Hai nas que até... Mira este, e lleva... Arrea! Ali está o granxeiro. Chao! Facemos a primeira parada do día nesta casa porque, bueno, xusto ahora me encontro nunha zona bastante aislada para pillar auga. E nada, danme auga, pero danme auga fervendo porque parece ser que a deben ferver, deben acoller do canal e para que eliminarlle bacterias fervena. E derme unha espiga para comer, bueno, derme moitas espigas para comer. O tema é que non están cociñadas, pero están boas. E despois durante o día pois atopase cousas curiosas como pois así, moita cabra. Era curioso porque non a cabra non lle quería pasar, porque como vos, non sei se vos vendes, pero as vacas teñen dificultades porque teñen como unha barra. E as ovellas ves como as saltan, pero as vacas non dan saltar. Que nada, o problema é que non lle daban pasado, non lle querían pasar polo puente. Agora parece que van indo. E bueno, para que vexandes, así vai pasando o día. O sol vai se pondo cada vez máis para arriba, as sombras empezan a escasear e empeza a facer máis calor. Bueno, pois agora vamos con outra paradiña que é a de xantar e vamos comprar porque xusto este día non hai nada, é como moi... non hai nada, entón hai un puebliño aquí e vi unha tiendiña, así que vamos para dentro. Hello. 你是哪里的人？七番街 Spain? 他说完你中文，我也中文。我没听懂。 No? No。你看他这个还是个啥？还要照一照相。看啥意思是吧？ Okay. How much? 啊？哦，好多钱？他意思说，按下来，他意思说多少钱？10块、16、21、
24。 money 英语叫 money，你们啥子啊？他知道他有人民币是吧？有人民币。哦，可以可以。20几？24。不够？ Have this. 那就可以。我们都是用微信扫嘛，我们都是用这个扫。他有100，他换成人民币了。他在外面走，他肯定要人民币啊。他没人民币，他能行吗？大概不在。我在接电话。思源，你骑自行车去看你伯伯在干 It's 啥？ okay, it's okay. No, 不要了。 no, we will have my bike. 还有，哦，你有背包。用我说你干嘛要转给我就行了，转给我就行了。我让你换，你说换哪一块？他拍了个，他用了一个那个啥摄像头。Aquí temos o xantar arroz blanco que o cocín onte e metino no tupper para telo xa preparado ahora para comer e non andar morrendo porque fai moitísimo sol ahora para porme a cociñar, entonces cociño a noite anterior mentre se monta a tienda de campaña e tal. Salchichas, que aquí xusto estamos en China e hai moitísimas, está todo empaquetado, incluso te podes encontrar muslos. Supoño que de, non sei, de polo. Isto é un muslo de polo, todo empaquetado. Tamén hai huevos cocidos empaquetados. E pepino. O pepino comprei no xa fai tempo. Bueno, fará como 3 días. Este vai ser o meu xantar. For you, for you. Yes, you. this is for me. Come here, come here. Bueno, estou nesta huerta que acabei de xantar e xusto me deixaron coller tomates e estou collendo tomates porque así pois aí ten pimientos e eso. 黄瓜吃是真的。 Ok. Thank you. E agora é a hora da cestiña. Que hoxe tuve suerte porque apañei a cama. 空调有了，我给你弄个空调。Bueno, cestiña botada, media hora de sexta, son as 3:30 e continuamos. Bueno, vamos aquí porque veñen comigo, porque parece ser que a carretera está en obras e querenme deixar, en plan, querenme indicar cual é a ruta que teño que coller, porque a que teño no GPS non é a correcta. E nada, veñen comigo.
A nena é super graciosa. 吧，他们不去，你们去好远。为什么？回来你们骑不回来，好不好，宝贝？ Bueno, pois xa vou na dirección correcta. E nada, acabo de parar un momentiño para tomarlle unha auguiña. Levo a bicicleta cargadísima porque me deron auga hasta máis non poder. E nada, comedelle unha espiga destas que me deron esta mañá. Bebolle a auguiña que hoxe apreta o sol que flipas. E nada, a seguir. E regalaronme isto para protexerme. Bueno, os chinos regalaronme isto, un rollo de gafas para por así na diante, pero non yo quixen. Bueno, é así cousiñas. Bueno, son as 7:20, damos o día por rematado. Fixen como uns 115 km, suficiente. Non quero tampouco forzar moito e ir pouquiño a pouco, pois levando ben a ruta e sentíndome ben. Temos aí a bicicleta. E despois, unha das cousas moi importantes polas que selecciono os sitios, non me importa tanto o tema da localización, onde pôr a tenda podese pôr en cualquier lado, non me importa se hai sombra ou se me ven, ou... eso dame igual. Para min o importante é se hai un punto de auga, porque se hai un punto de auga podo me duchar, e se me ducho a calidade do meu sono incrementase moitísimo. Eu se non me ducho, durmo mal. Está todo pegajoso. E ademais tamén estropeo o material. Entón aquí, cando pasei, vin un punto de auga. Non é unha maravilla, vale, pero dá para bañarse. E aí vamos un camión. Bueno, pois vamos empezar a montar o tinglao. E o primeiro é montar a tenda de campaña, que generalmente a mí gustan facer bivac. Bivac quere dicir que tú durmes sin tenda de campaña, sin nada, solo que é o colchón, saco de dormir e ves as estrellas toda a noite. Problema, que sona moi bonito, pero hai mosquitos. E agora no brao, na época que estamos, esta zona, como é un pouco, estamos no deserto, pero como é así un pouco húmeda porque, bueno, desviaron a auga e tal, hai mosquitos. Entón, pois, eso, por eso monto a tienda. Intentaba facer bivac, pero acababa ás 12 da noite sempre levantándome e montando a tienda. Así que xa o fago, xa queda feito. Traballo feito, non mete presa. Bueno, o seguinte que vamos a facer vai ser con esta verdura toda que me deron ali, como vos mostrei, esta tarde, berenjenas e tomates. Nesta mini cociña que teño aquí, pois vou cocelas.
Bueno, e o seguinte paso é ir ca ducha. O sitio non é moi bo, pero bueno, polo menos é algo para ir limpiño pa cama. Bueno, estuvemos organizando un pouco a comida. Xa fixen a berenjena, quedou cocida. Botei un pouquiño de tomate aquí e teño os noodles a ferver, que xa non lle queda nada. E outra cousa que fago tamén todos os días é apuntar os kilómetros e o diñeiro que gasto. Neste caso estamos no día 157, que é 16 de agosto, que é cando eu gravo o meu día. E vieron aí unhas cabras que me queren comer a comida. Bueno, pois xa é de noite e cando o sol desaparece o Paquiño vai a dormir. E nada, pois así foi o día de hoxe, para que vos vexandes un pouco como é un día na ruta. Foi un 16 de agosto e cada día é diferente. Hoxe foi así, dormín a sesta na cama esa, derme verdura, fun por sitios pois que mañá serán diferentes, xente que mañá será diferente, pero bueno, sí que é certo que os procedimientos repítense día tras día. E nada, eso é todo, perdón. Beixos e espero que vos guste. Chao, chao.